Hoxe viñamos falar cun David Belenda, máis conocido no mundo do fútbol como Lista. Que tal estás? Moi ben. Cantos anos levas xogando a fútbol? Bastantes anos, levarei sobre 20, 21. Sabes cantos goles levas na tua carreira como xogador de aficionados? Non moitos. Levarei como moito até sobre 50, se contamos categorías inferiores. Con cal te quedarías? Pois, que lle marquei ao Soneira, co Buño, na Copa, da Costa, fai 6 anos. E o teu mellor momento de xogador? Pois, posiblemente, principios desta tempada, hasta que me lesionei. E o peor? O peor é a lesión. O senón co Bergantiños tamén, que tuve 4 meses parado porque pon a tendinitis e torceu o tobillo. Coa tua forma de xogar, con que xogador de élite te compararías? Home, comparar con ningún, pero se hai que comparar con un, posiblemente Fran, o do Deportivo. Crees que todos os árbitros que pitan na terceira regional están capacitados peso? Sí, o que penso dos árbitros que teñen moita presión, e van eles solos a mellor a un campo, a logo tipo Lira, Muros, e a afección é algo mal educada, vanlle moi encima aos árbitros, é moi difícil arbitrar, e máis en Liñares ainda. E repasando un pouco a tua carreira, como foi iso de xogar cun mundialista como Rachenko no Bergantiños B? Foi unha boa experiencia para min, a xente pensa criticalo, era moi bo home, e dá gusto poder xogar con un home así, nun campo, que moita xente tiña aí bastante envidia, pero bueno, ainda me acordo que no entrenamiento, todas as porterías, solíamos pintar a mona, vaselinas, todo eso, era reñía, quería que marcáramos sin pintar a mona, sin facer filigranas, sin nada, a marcar, a tirar e a punto. Que amigo tes no mundo do fútbol? Home, tuve na categorías inferiores de Bergantiños con Borja Fagal, e despois teño compañeros como a Cristóf, Porteiro de Cerceda, Alex Canedo, entre outros. De que adestrador aprendeches máis? Bueno, vou aprender un pouco de todo. O que máis se pode decir Jesús Martín, que era claro, dicía o que quería de nós, non andaba con pelos na lingua ni nada. O que tiña que decir, pensaba de ti, dicía iso, e axudábache moito a mellorar. Esta tempada pasada deixaches o Cerqueda por problemas co adestrador. Podemos saber cales son esas diferencias? Non, diferente, ningún. Ele ten a súa maneira de ver o fútbol, os seus xogadores, e teño a miña. Pero levámonos moi ben, nunca tive problemas con ele, preferín cambiar, a ver, claro, facer novos amigos. E o teu fichaxe polo Corcoesto como sucedeu? Eu de Cerqueda marchei para o Independiente. Cuestións de traballo, que traballar de noite e todo, non poder entrenar, pois decidi, tiña amigos, ex-compañeros de Cerqueda no Corcoesto e decidí ir para lá. E xa falando desta tempada no Corcoesto, como a valorarías? Bueno, polos resultados, mal, pero foi unha boa experiencia, tivemos, penso, un bo grupo, entre cuestións de baixas e unha cousa, desmotivación, pois nada, pero penso que temos un bo equipiño. Logo te reencontraches co teu ex-equipo, o Cerqueda, e tiveches a oportunidade de lanzar un penalti. Neses momentos a túa ex-afición berrouche e faltouche ao respeto. Sentiches esa presión dos aficionados? A presión non que teño, é menos nesta liga, en terceira non hai presión, pero non me escutei tampouco se me faltaron ao respeto ou non. Pero bueno, vi un penalti tan fácil que tirei a romper e foi ao pau, foi unha mágoa. E nestas ligas como se vive unha lesión tan grave como sufriu o teu compañeiro Suso? Foi unha pena, porque se cobráramos algo ainda bueno, pero non estamos cobrando, o traballo e todo, as baixas. Pois nada, ese partido foi bastante difícil para nós, para todos, e máis, lesionou-se-nos tamén o seu cuñado, que é o noso porteiro, nese partido. E bueno, polo menos agora está mellor e xa anda ben. Os tres equipos que ascenderon son os mellores para o teu gusto? O Mazaricos pode que sí, despois o Nantón, o Corcovión. O Nantón máis ben era veteranos, sabían que xogaban, pero eu no sitio Corcovión pondría o Cristanco. Penso que ten un equipo bastante, estando todos e estando en forma, ten un equipo bastante forte. No último partido de Liga ante o Nantón, tiñades algunha prima por restarlle puntos, xa que fixachedes un partido moi completo? Nada, xogamos que xogamos a salirnos, motivación. E para terminar, falemos do sorteo da Copa da Costa que vos tocou en sorte o Independiente de Carballo.
Sodes da mesma categoría, pero eles quedaron octavos e vos últimos. Verás esa diferencia nos partidos ou crees que podedes eliminalos? Home, xogando ben, ao mellor algunha oportunidade témola, pero bueno, habrá que xogar o partido e a ver que se pode facer. Gracias, David, e moita sorte na Copa.